Acaba de quedar visto para a sentenza o xuízo máis complicado da recente historia dos tribunais galegos. É o que dilucidou durante 9 meses as responsabilidades penais polo afundimento do petroleiro Prestige e a gran marea negra que ocasionou no outono do ano 2002. Nesta última sesión presentou o seu informe a abogada defensora de José Luis López Sors, o director xeral da Mariña Mercante na época do accidente. Unha vista que obrigou a habilitar na Coruña un tribunal especial no recinto de Expo Coruña para que puideran traballar os 51 abogados e 21 procuradores e os máis de 200 peritos e testemunhas que declararon ante o tribunal ao longo destes 9 meses. Hola, boas tardes. O xuízo acaba de rematar, tal como lle hicimos contar en directo nun informativo do que adiantamos tamén o resto dos titulares. A Deputación Permanente do Parlamento acordou hoxe que non haberá unha nova comparecencia de Núñez Feijóo na Comisión de Investigación da fusión das caixas. O PP, grupo mayoritario, apoia a proposta dos actuais xestores para a privatización da entidade. O órgano parlamentario tamén aprobou unha declaración de apoio ao sector naval. Segue a presión do sector naval para que Bruxelas mude o informe que obrigaría a devolver o tax list. Segundo a patronal, unha dúcia de armadores comunicaron que non contratarán máis barcos en España se teñen que devolver as axudas fiscais. Os sindicatos din que dentro dun ano poderían estar traballando 6.000 persoas dentro dos estaleiros en troques dos 800 actuais se a resolución é favorable. A Xunta paraliza o proxecto de explotación da mina de ouro a ceo aberto en Corcoesto, no municipio coruñés de Cabana de Bergantiños, onde pretende levar a cabo a empresa canadiana Edgewater. A Administración galega non dá por bo o proxecto dos promotores, mentres non cumpra os requerimentos técnicos e económicos. Un vigués de 59 anos morreu onte a consecuencia dun golpe de calor que agravou as doenzas crónicas que xa padecía despois de que tivera que ser hospitalizado. É a primeira vítima mortal das altas temperaturas. A calor provocou que moitas persoas maiores acudiran aos servizos de urxencias aqueixados de lipotimias, deshidratación e gastroenterite. Imos coñecer a versión o galego dun libro clásico na estrategia militar, pero que moitos lle encontraron proveito para o ámbito persoal e empresarial e de negocios. Falamos do libro A arte da guerra, escrito no século IV a.C., en versión original en chinés e tamén en galego, en obra moi cuidada por unha editorial galega. A arte da guerra foi manual de referencia nas academias militares occidentais e, como dicimos, traspasou o ámbito militar. A actual edición bilingüe quere tamén facer de ponte con esa nova potencia política e económica que é China. Na Coruña acaba de rematar o xuízo polo accidente do Prestige en novembro de 2002 e a marea negra que provocou nas nosas costas un macroxuízo que durou 9 meses e obrigou mesmo a habilitar unhas instalacións especiais no recinto de Expo Coruña. Imos ali en directo para dar conta desta última hora. Matilde Vázquez, como foi esta derradeira sesión dese xuízo? Hola, boa tarde. Pois rematou aí nadiña esta última sesión do xuízo do Prestige, facendo repaso durante toda a mañá. Tivo a palabra a abogada defensora de José Luis López Sors, daquela xefe da Mariña Mercante e hoxe único representante da administración que sentou no banquiño. Esta abogada fixo as súas conclusións finais, expuxoas e cando acabou o presidente da SA permitiu aos 3 acusados que dixeran unhas palabras. Manguras, o capitán, mandou agradecementos para todas as persoas que participaron no xuízo. O xefe de máquinas pediu perdón pola catástrofe e logo López Sors de lonxe dixo grazas. Así queda visto para a sentenza este xuízo, unha sentenza que non imos coñecer ata como moi pronto o mes de setembro, porque temos o verán polo medio. Aí é cando poderemos ver quen é o responsable para a xustiza despois de 10 anos desta catástrofe ecolóxica. En segundo lugar, a letrada do Estado, Consuelo Castro Rey, tratou de desmontar os argumentos formulados contra o director xeral da Marina Mercante, José Luis López Sors, acusado neste xuízo por delito medioambiental e responsable do alonxamento do buque. A abogada nunha intervención de máis de 3 horas centrou boa parte da mesma no día 14 de novembro ás 3:30 da tarde, momento no que o Prestige emprende un rumbo errático. De aí parte a acusación que se lle fai a López Sors por non darlle abrigo ao Prestige na ría de Corcubión cando estaba a 34 millas de Cabo Fisterra. Lo que sí temos claro
é que a Administración tiña sobrados motivos para creer razoablemente que este límite podía estar sobrepasado e que o buque, polo tanto, debía estar nun proceso de rotura de desenlace incerto. Aquí compre recordar que esta é precisamente a avaliación, a conclusión a que chegaron os enxeñeiros da Subdirección Xeral de Inspección. A pésima estructura do buque, un sobrepeso que impedía manobrar e o único punto de fondeo na ensenada desaconsellaron esta opción. O intento de levar o Prestige a calquera lugar da costa galega representaba un risco inasumible para a autoridade marítima. E isto por tres razóns. Polos graves inconvenientes técnicos que xa describín, pola intensidade do dano ao litoral que ocasionaría unha eventual rotura do buque no traxecto e porque suporía unha vulneración da normativa vixente. A López Sors xúdgaselle por delito medioambiental e danos unha acusación con penas de cárcere. Cun sumario de máis de 200.000 folios, a do Prestige é a maior causa xudicial instruída en España por danos medioambientais. Comenzou no xulgado de Corcubión para acoller as reclamacións de milleiros de afectados e acusación particular. Logo de 9 anos de instrucción, o xuízo comenzaba en novembro pasado, xusto no aniversario da catástrofe. Gracias a esa movilización popular, evidentemente no estamos a salvo de otra catástrofe, pero sí que sabemos que va a ser mucho más difícil que se repita y que va a haber mucha más diligencia, digamos, en las autoridades, ¿no? O volume de traballo e a expectación mediática levaron a celebrar a vista no recinto de Expo Coruña, un estrado de 200 metros cadrados e 200 asentos para o público. Todo elo cun custe de 1,4 millóns de euros, incluindo medios técnicos para a traducción simultánea dos idiomas empregados, galego, inglés, francés e grego. Ademais dos acusados, prestaron declaración 133 testemuñas, incluídas as principais autoridades da época. Xunto coas responsabilidades penais, o Tribunal deberá determinar na sentencia quenes se farán cargo das indemnizacións polos danos causados pola Marea Negra, a partir dos distintos informes aportados pola Administración, a Compañía Armadora do Petroleiro e as aseguradoras. Deixamos este asunto. Tras declarar durante case 7 horas en calidade de imputado, o exalcalde de Santiago, Gerardo Conde Roa, manifestou a saída dos xulgados de Lugo sentirse moi contento logo de responder a todas as preguntas da xuíza Pilar de Lara que instrúe o caso Pokémon. Esta foi a terceira vez que Conde Roa pasou polo xulgado a declarar, aínda que en algunha das ocasións foi a petición propia. A de onte foi a requerimento da magistrada que instrúe a causa da suposta trama de corrupción política. O erxedor, o que se lle imputan delitos de tráfico de influencia, suborno e prevaricación, defendeu de novo a súa inocencia nun asunto que segue baixo segredo de sumario. Lo siento, pero ya me gustaría poder hablar, ya sabéis que no me caracterizo precisamente por morderme la lengua, por lo tanto hoy hago un esfuerzo importante, pero no puedo, estamos bajo secreto sumarial y no voy a ser yo el que haga ninguna declaración inapropiada o inoportuna. Un vigués de 59 anos morreu onte a consecuencia dun golpe de calor que agravou as súas doenzas crónicas. É a primeira vítima mortal das altas temperaturas recoñecida oficialmente. O home ingresou o domingo no Hospital Xeral e morreu onte pola mañá. Os sindicatos denuncian un colapso nas urxencias dos hospitais públicos vigueses esta fin de semana polo peche de camas no verán e a escasa prevención. O Sergas fala de pico asistencial pola calor. Sanidade argumenta que acudiron moitas persoas maiores por lipotimias, deshidratación, gastroenterite e que o servizo normalizouse onte pola noite. 75 patrullas militares e 2 helicópteros poden estar este verán destinados nos montes galegos para participar na loita contra os incendios forestais. A Xunta e o Ministerio de Defensa asinaron un convenio de colaboración polo que a Administración Autonómica aporta case 600.000 euros e o Ministerio de Defensa comprométese a ter entre un mínimo de un helicóptero e as patrullas militares a disposición dos servizos de loita contra os lumes forestais da Xunta. Ata con 75 patrullas e 2 helicópteros ten previsto colaborar o Ministerio de Defensa na loita contra os incendios forestais, se o risco dos lumes é cualificado de moi alto en Galicia. Durante toda a campaña de verán, o Ministerio aportará 25 patrullas terrestres, ademais dun helicóptero de vixilancia, mas irá aumentando o dispositivo segundo o nivel de risco dos lumes. Se é alto, o operativo será de 50 patrullas.
A presenza dos militares será dende o 15 de xuño ao 15 de setembro. A maior cantidad de efectivos estarán concentrados en Ourense, nas comarcas con máis risco de lumes. A Consellería de Medio Rural dotará a estes militares con case 600.000 euros e dispositivos GPS con cartografía dos montes galegos. O acordo foi asinado pola Conselleira de Medio Rural e do Mar e o Director Xeral de Política de Defensa, o almirante Martínez Núñez. Vigo volve ser porto base de cruceiros. Ás 3 da tarde sae da estación marítima o cruceiro MSC. Opera na primeira das 9 viaxes programadas ata setembro. O destino será o norte de Europa. A cidade olívica compartirá o embarque dos pasaxeiros con outras localidades como Lisboa ou Bilbao. Recupérase así a condición de Vigo como a porto de saída de cruceiros perdida hai 2 anos. Daquela as expectativas non se cumpriron. O descenso no número de viaxeiros motivou que as navieiras deixaran de utilizar o porto vigués como lugar de embarque. O sector naval traballa contra reloxo para que Bruxelas mude o informe que obrigaría a devolver o TASLIS. Segundo a patronal, unha dúcia de armadores comunicaron que non contratarán máis barcos en España se teñen que devolver as axudas fiscais. Os sindicatos din que dentro dun ano poderían estar traballando 6.000 persoas dentro dos estaleiros en troques dos 800 actuais. Os sindicatos aseguran que se Bruxelas non obriga a devolver as rebaixas fiscais que España aplicou á construción de buques, os asteleiros de Vigo recuperarán a actividade en 2014. Hai un armador importante, din Pemes, á espera de que se resolva o conflicto do TASLIS. Si se arranxa, dos 800 que escasamente temos ahora, a ter directamente dentro dos astilleros traballando 6.000 personas o ano que ven. En recuperación. E tardaremos un tempo en volver a aqueles picos de 12.000, de 15.000. Segundo a patronal do metal, frustráronse 6 contratos de buques na ría de Vigo dende que Almunia anunciou que habería que devolver o TASLIS. Din que varios armadores comunicaron que, se é así, non volverán contratar barcos en España. Estes días, sindicatos e administración buscan apoios en Bruxelas para mudar a resolución. Nunha década, a actividade industrial en Europa reduciuse do 20 ao 5%. Aquí, xa sectores productivos importantes que tiñamos, como era a conserva, como foi a pesca, como a extracción de granito, en este momento están asfixiados, desaparecidos. E solo nos queda automoción e solo nos queda o sector naval. Coincidindo coa reunión prevista para mañá co comisario Almunia, Vigo vai vivir outra xornada de mobilizacións. Este é un momento crítico, tan crítico como que si este problema non se resolve, pasado o verán seguramente Vigo estará nunha taxa de desemprego do 30%. Mañá hai convocadas asambleas e paros nos asteleiros e unha manifestación pola tarde. Sobre este tema tamén se falou hoxe no Parlamento, no que de momento non haberá unha sesión extraordinaria sobre este asunto tal como pedían os socialistas. Si foi aprobada unha declaración conxunta para que non haxa que devolver as axudas do TASLIS. Para que non se exixa o reembolso con carácter retroactivo das bonificacións fiscais percibidas de acordo coa legislación española. Contamos con sólidos argumentos xurídicos que avalan esta petición, pero tamén coa firme convicción de que a Comisión Europea non pode permitirse afundir todo un sector industrial dun Estado membro cusas consecuencias multiplicarían a recesión económica e o grave problema do desemprego, particularmente en Galicia. Facilitar que chegue o crédito ás empresas é o que pretende o Instituto Galego de Promoción Económica, o IGAPE, cos 12 millóns de euros que pon a disposición dos bancos para dar liquidez a 500 pequenas e medianas empresas galegas. 10 entidades financeiras participan deste programa que dará créditos para un circulante cun churo máximo de Euribor máis o 6%, aínda que algunhas entidades, como a Caixa Rural Galega, xa anunciou esta mañá que rebaixará a case a metade esa exigencia. Agora mesmo entendemos que os tipos de interés non están altos, o Euribor de referencia non está alto. Outra cosa son os márgenes que cada entidade financeira poda aplicar, pero non son especialmente altos. Non estamos a falar de tipos de interés por encima dos 10 puntos, non? Por tanto, entendemos que non era cuestión agora mesmo de fixar un tope.
Paralizado o proxecto da mina de ouro a ceo aberto en Corcoesto, en Cabana de Bergantiños, unha explotación que pretende levar a cabo unha empresa canadiana. A Xunta non dá por bo o proxecto mentres non cumpra os requerimentos técnicos e económicos. De momento, a bella mina, explotada por última vez polos ingleses que marcharon en 1910 de Corcoesto, seguirá pechada para calquera actividade extractiva. A Consellería de Economía pide á empresa canadiana que pretende extraer o ouro que acredite unha solvencia mínima do 25% dos fondos propios sobre o investimento global do proxecto. Existe tamén un compromiso firme sobre o resto da financiación. Outro dos requisitos é que quede acreditada a capacidade técnica da empresa para o desenvolvemento do proxecto. Un proxecto que ten provocado a oposición de grupos políticos e colectivos da zona que se manifestaron en contra, aínda que tamén foi defendido por unha plataforma da comarca. A Consellería destaca que de non ser satisfactorios os informes, o proxecto sería rexeitado de xeito definitivo. O goberno galego insiste en dar pulo ao aproveitamento responsable e sostible dos recursos minerais de Galicia, un sector que dá emprego a máis de 7.000 persoas e supón un 1,2% do Produto Interior Bruto galego. Non houbo acordo entre os grupos políticos no Parlamento para pedir unha nova comparecencia do presidente da Xunta sobre Nova Galicia Banco. Os grupos da oposición defenderon que esta entidade financiera é sistémica para Galicia e o Partido Popular manifestou apoiar a alternativa financiera do equipo que xestiona actualmente a entidade. Non se vai vender Bankia porque o Goberno Central considera que é sistémica para España. Pois Nova Galicia Banco, señoras e señores, é sistémica para Galiza. O que estamos a asistir é un dos últimos episodios da desaparición do mapa dun país que unha vez existiu e chamaba Galicia. No mapa político, no mapa social, no mapa cultural desta Europa da que tanto falamos. Non podemos permitir que o Goberno de España, o Banco de España, o Ministerio de Economía e o FROP consumen unha cousa que nunca nadie vai a perdonarlle os políticos galegos, que diante de nós desaparezca sin deixar rastro miles de millóns de euros de dinheiro público e o sistema financiero de Galicia. O venres pasado, hai 4 días, deixaron claramente cal é a posición do presidente do Grupo Popular, que é o apoio ao proxecto que encabeza o señor Castellano, que é un proxecto profesional e que o que pretende que Galicia siga tendo unha entidade financiera autóctona, financiada inicialmente con fondos que van a permanecer aquí 5 anos. Semella que tenemos un pequeno respiro fronte á vaga de calor. A retirada da masa de aire cálido deixa paso ao aire marítimo. Dos primeiros en constatalo foron os veciños e turistas das Rías Baixas, onde xa esta mañá as néboas costeiras refrescaban o ambiente. Noutros puntos do litoral as brédemas apareceron tamén, pero menos densas. Pero, aínda así, o tempo vai seguir bo. Ola, que tal? Moi boas tardes. Despois de moitas xornadas de calor, hoxe a néboa é a protagonista en moitas áreas de costa de Galicia, sobre todo nas Rías Baixas, na comarca de Bergantiños e de Novo. Na Mariña temos nubes baixas, van a continuar con nós nestas vindeiras horas posiblemente afectando puntos da costa, aínda que por momentos veremos grandes claros. No satélite vemos claramente posición do anticiclón, do nordés, por lo tanto ceo despexado en boa parte de Galicia, pero se nos chegamos co satélite visible podemos apreciar precisamente esas néboas que se estenden dende a costa portuguesa e afectan toda a costa sur da provincia de Pontevedra, afectando, como ven, a Ría de Vigo, puntos tamén de Pontevedra, e tamén afectan puntos da costa da Coruña, sobre todo a comarca de Bergantiños, e en algún caso preto de Ribadeo as nubes tamén son bastante mestas. Como ven, ese é o efecto do vento que sopra dende o mar despois de días de temperaturas moi elevadas, está facendo que se formen esas clásicas néboas da costa. Temperaturas durante a noite elevadas, como poden ver, en moitos casos apenas baixamos dos 15 graus, en algúns 17, 18, e mesmo 19, por exemplo, en Ferrol, 18 en Santiago, en Foz. Tarde, con vento do nordés intenso na costa da Coruña, quedarán aínda algunhas brétemas nas comarcas do norte, como ven, e tamén nas Rías Baixas. Nubes de evolución polo interior e no resto sol, e temperaturas elevadas, máximas de novo en torno aos 30 graus e máis de 30 en Ourense, sur de Lugo. Si se nota xa a chegada desas néboas na costa atlántica, que aí sí que as temperaturas van a quedar máis frescas. De feito, mañá é un día moi semellante. Moito sol, algunhas nubes na Mariña, algunhas néboas tamén, sobre todo nos vales, no Val do Miño e tamén nos vales do norte, algunha néboa en Bergantiños, o mesmo nas Rías Baixas. A mañá, con esta néboa que tardará algo en levantarse, pero que tamén ao longo do día iremos vendo grandes claros, pero aí sí que notaremos a baixada das temperaturas por embaixo dos 25. No resto, seguimos a falar de ambiente propio do verán, máximas que volven a superar en moitas áreas os 30 graus. Nada máis, boa tarde.
Grazas, Martín. O libro, que está considerado como o máis completo tratado militar de todos os tempos, está agora editado en galego a partir da versión original en chinés. A súa importancia ao longo dos siglos continúa aínda hoxe con aplicacións en ámbitos non militares. As ensinanzas de arte da guerra, que así se chama o libro, teñense aplicado tamén aos negocios e ao mundo empresarial. Hai especialistas que din que a importancia cada vez maior de China no mundo ten a súa base no que se conta neste libro. Coñece o teu adversario e coñécete a ti mesmo. Así poderás librar 100 batallas sen correr ningún risco de fracaso. Son os consellos máis antigos que se coñecen en todo o mundo á hora de medir forzas no campo de batalla. A arte da guerra de Chun Shi, un conxunto de aforismos que data do século IV a.C., xusto a época previa á construcción da Grande Muralla e á formación do primeiro imperio chinés. Coñecido en Occidente dende o século XVIII, cando se converteu en manual de referencia nas academias militares. Moitos creen que as súas ensinanzas sobre como comportarse ante un conflicto bélico siguen sin ser superadas ata os nosos días. O eixe principal que vertebra a arte da guerra de Sun Tzu é precisamente a importancia de meditar a decisión da guerra, non? Ir á guerra é unha decisión que non se pode tomar a lixeira, é unha decisión de moita importancia para o poder e para os povos e, polo tanto, debe ser meditada a conciencia e, a ser posible, debe ser evitada. É un dos grandes clásicos do pensamento e da cultura chinesa, non equiparable ás analetas de Confucio ou o Tao Te Ching, non? É imposible entender a cultura e o pensamento chinés sen facer referencia ao Sun Chi Ping Pa, o libro da arte da guerra de Sun Tzu. Ao longo de 13 capítulos, a obra de Chun Shi vai degranando claves de estrategia concebidas nunha época contemporánea a dos famosos guerreiros de Xi'an, coñecida como a dos reinos combatentes. A súa pervivencia fai que nas últimas décadas as súas suxerencias se teñen aplicado a ámbitos non militares como os negocios ou a xeopolítica internacional. De feito, os seus principios son os que explicarían mellor as actitudes das actuais autoridades do país asiático, a xuízo do director do Observatorio de Política Chinesa responsable da versión en galego. Se un quere comprender a esta China actual, necesita tamén acercarse non só ás analetas, non só ao Tao Te Ching, senón tamén a arte da guerra de Sun Tzu. Un libro que non só está pensado para a arte militar, para o pensamento estratégico, senón tamén para todos aqueles ámbitos da vida onde a estrategia é necesaria. A relevancia na supremacía global que hoxe está ostentada por Estados Unidos, pero que en 15 ou en 20 anos pode estar hegemonizada por China, como organizar esa relevancia sin que dea lugar a un conflito militar aberto que se poida xestionar de maneira pacífica. A edición bilingüe galego-chinés pretende así facer unha contribución cultural que sirva ademais de ponte simbólica nunha época en que se intensifica a busca de novos mercados. Creo que es muy importante además para Galicia, para esas relaciones comerciales también y relaciones políticas, y además que Xulio nos advirtió, ¿no?, que los chinos le dan mucha importancia al tacto, a los regalos y al papel, ¿no? Por eso este libro está hecho como si fuese un objeto de regalo, ¿no? Son moitos os teóricos que relacionan as reflexións de Chun Shi coa época actual, marcada pola crecente preponderancia china no panorama internacional. E por riba de todo, a precisión dunha das súas ensinanzas centrais. A mellor batalla é a que pode gañarse sen tan sequera ter que ser librada. Marchamos coa música dos Martínez. Esta noite actúan en Vigo na Casa de Arriba. Os vigueses que están preparando un novo disco queren aproveitar actuacións como a desta noite para presentar unha vintena de temas. Pediránlle ao público que lles axude a escoller as versións que máis lles gusten. Unha forma de comprobar no directo como aprecia o público as súas creacións. A respirar el aire del viento entre los dientes. Martínez son hoxe a nosa despedida. Volvemos ao remate do telediario ás 4. Grazas pola compañía. Tonto.